Que tal? Boas tardes. Neste Galicia Noticias vamos a estar na estación de Vigo, na de Urzaiz, que está comezando a recuperar a normalidade despois de 3 días coa circulación ferroviaria interrompida. Xoel Rodríguez. Si, volve pouco a pouco a normalidade a esta estación, tamén a de Vigo Guixar logo de case 72 horas de interrupción no tráfico ferroviario que deixan, segundo algunhas estimacións, preto de 50.000 pasaxeiros afectados. Malia todo, esta é a imaxe que desta hora ofrece esta estación prácticamente baleira. Os poucos pasaxeiros que viñan hoxe ata aquí facíano con máis dúbidas que certezas. Mentre se recupera a normalidade, iso sí, mantense suspendido o tráfico de trens rexionais entre Vigo, Guixar e Ourense. En este Galicia Noticias estaremos tamén en Lugo. Unha parte da muralla romana non puido con tanta chuvia e acabou vindose abaixo. Caeron uns 6 metros da construción na zona interior entre as Portas do Carmen e de Santiago. Iria Soengas. Así é, foi contra as 11:30 da noite de onte cando se viña abaixo este treito duns 6 metros na parte desta rúa do Moucho entre as Portas do Carme e de Santiago. Por sorte non pasaba ninguén por aquí, non hai danos materiais, pero sí desperfectos, aínda que non son irrecuperables, xa que o que caeu nunha parte original da muralla sen unha reconstrución de comezos do século XX. E hoxe celébrase o domingo Corredoiro, o último do ciclo do Entroido antes da gran festa, e por iso imos visitar, entre outras, a celebración dun entroido rural na parroquia de Carrizoi, en Maceda. Celebraron un dos seus rituais máis enxebres, o fiadeiro, unha tradición recuperada que mistura música, memoria e convivencia entre a veciñanza e os felos, os protagonistas do seu entroido. As mozas e mozos quedaban para botar un baile. Hai 2-3 anos que ven masificándose e viva Carrizoi, estamos moi contentos co público. Comezamos coa devastadora imaxe que nos chega dende a Pobra de Tribes. O lume arrasou por completo a pasada noite unha vivenda na aldea de Castro. No momento do suceso, o matrimonio que residía na vivenda e os seus 2 fillos menores de idade non estaban na casa. Afortunadamente non houbo feridos, pero a casa quedou prácticamente destruída. A neve e o temporal complicaron as tarefas de extinción. E como lles contábamos en titulares, unha parte da muralla romana de Lugo veuse abaixo. É un treito duns 6 metros que caeu por mor das continuas chuvias. Iria Soengas está ali na zona. Esta mañá os técnicos xa visitaron esa zona. Así é, toda apunta, segundo nos aclararon dende a Consellería de Cultura, que xa mañán a empresa encargada do mantemento da muralla vai a poder comezar as obras, porque o plan director deste monumento permite ter a estrutura completamente monitorizada e saben cal foi o problema, como decías, as chuvias dos últimos días, e ademais non é unha zona irrecuperable, porque non estamos a falar de que caese parte da muralla original romana, senón un treito que xa fora reconstruído a comezos do século XX. Con todo, tamén aseguran que van a aproveitar este derrubamento para comprobar como está o interior da estrutura nesta parte e revisar tamén toda a contorna para ver se houbera máis problemas estruturais que requerisen dunha actuación para a súa consolidación. Un derrubamento que se producía onte contra as 11:30 da noite. Por sorte non pasaba ninguén por esta rúa do Moucho, un punto situado entre as Portas do Carme e de Santiago. Non hai que lamentar entón danos persoais, pero sí importantes desperfectos nun monumento que é patrimonio da humanidade declarado pola UNESCO no ano 2000. Decíamos uns 6 metros de derrubamento, aproximadamente estiman que caeron uns 18 metros cúbicos de pedras que vedes que están no chan as miñas costas, e adiantamos que xa mañá poderían comezar os traballos para avaliar os danos e xa empezar a reconstrución deste treito da muralla. A recuperación deste tramo é relativamente fácil de facer e dentro da gravedade, porque evidentemente estamos falando do patrimonio da humanidade, temos xa perfectamente definido cales son as actuacións. Mañán mesmo a empresa que ten a xestión do mantemento da muralla se dedicará xa a facer as labores de
primeiro recopilación de todas as pedras que caeron en ese tramo, analizar, aproveitar tamén en estos momentos para analizar cal é a parte estrutural da muralla na parte interior, que a veces non temos acceso a ela, a poder ver cal é a situación, e de forma inmediata xa proceder en primeiro lugar, a recuperación dese tramo, e en segundo lugar tamén analizar no propio entorno onde está máis débil estruturalmente a muralla. Ao ser lucense de aquí de Recatelo, pois evidentemente a muralla é un personaxe, prácticamente un veciño máis. No hai drenaje, no hai nada, entonces el agua cae, tiene que salir por algún sitio e se lleva todo. Son partes da muralla que non son as primitivas, todas estas partes foron reconstruídas. Entonces, bueno, cando ven moita auga, pois os muros a veces caen, non? A auga que está no adarve empeza a drenar, entón encharca todas esas terras e todo, e fai bombo hacia fora e tira os muros, que ese é o problema da muralla. Estaba xa en ruínas, pero os continuos temporais deste inverno provocaron aínda máis danos no edificio. Falamos da casa natal do escritor e lingüista Ricardo Carballo Calero, propiedade do Concello, que xa decretou a emerxencia para adoptar medidas de xeito inmediato. A casa natal de Carballo Calero, en Ferrol, leva anos apuntalada e prácticamente en ruínas á espera dunha rehabilitación que non dá chegado. Tras os últimos temporais, o pasado domingo produciuse a derruba de parte dun dos muros do inmoble. Tuvimos un ruido moi forte, non sabíamos que era, e como aí atrás hubo unos rayos, unos relámpagos, pensamos que era debido a eso, pero luego hablando con la gente aquí del barrio nos enteramos que se había caído la casa. Yo llevo viviendo en Ferrol 11 años y esto está así desde que yo estoy aquí y no sé, me pregunto que qué hace así. No sé. Levamos moitísimos anos con eso, cada vez vai peor. E agora, bueno, pues ahora con estes temporales tan seguidos que temos, pois acabou caendo, que era o medo que tiñamos. Caeu cara ao interior do inmoble. Foi precisa a intervención dos bombeiros e a policía local que aseguraron a zona. Desde a Asociación de Veciños de Ferrolvello lamentan o estado do edificio, propiedade do Concello. Iso pode caer todo. Que ter en conta que na parte de atrás temos na Praza Bella un parque infantil. Esta rúa, a Rúa de San Francisco, é unha das máis transitadas deste barrio. O suceso volveu puñelo foco na necesidade de conservar e protexer a casa na que en 1910 naceu un dos intelectuais galegos máis destacados do século XX, o escritor e lingüista Ricardo Carballo Calero. A parte da tristeza que dá con unha figura como de Carballo Calero que non teña un sitio na súa casa natal, que isto este con estas ruínas, que cada vez van a máis, eu non sei a que esperan. A veciñanza denuncia que hai máis inmobles no barrio en situacións similares e piden a intervención das administracións. No caso da casa de Carballo Calero, o Concello xa decretou a emerxencia para actuar de forma inmediata. E continuamos moi pendentes do restablecemento do tráfico ferroviario na liña con orixe o destino Vigo. Dende onte a noite comezaron a circular outra vez os trens neste percorrido, pero non todos. Xoel Rodríguez. Sí, de feito, nestes momentos mantense suspendida a circulación entre as estacións de Vigo, Guixar e a de Ourense para trens regionais, malia que na páxina web da compañía pública se permite a compra de billetes para ese mesmo traxecto que está espertando evidentes dúbidas entre moitos usuarios. Recuperouse xa a circulación entre a estación de Vigo, Guixar con Santiago de Compostela e coa Coruña, o mesmo tamén para os trens de media distancia e de alta velocidade que circulan entre esta estación, a de Vigo, Urzaiz, coa capital de Galicia e coa cidade herculina. Malia todo no traxecto entre as estacións de Vigo, Guixar e a Coruña, Renfe ten habilitado un sistema de transporte alternativo debido, din, ao estado da infraestructura ferroviaria, polo que os pasaxeiros que teñan orixe ou destino a 4 estacións, que son Padrón, Pontecesures, Osebe e tamén Catoira, deberán empregar este transporte alternativo. O balance, logo destas 72 horas de caos ferroviario aquí en Vigo, é de máis de 150 trens cancelados e 50.000 pasaxeiros afectados. Algúns deles viñan ata aquí esta mañá nesta estación de Vigo Urzaiz con evidentes dúbidas. Un problema, non só me afectou a min dentro do que cabe o fin de semana, pero teño compañeiras e amigas que van todos os días a Santiago a traballar, Coruña a Santiago, entón é un follón, porque eso, quedan tiradas. A miña filla
viña de Madrid, que tiñamos este fin de semana que estar aquí, e a deixaron en Ourense. Un poco preocupada sí que he estado, la verdad, por si salía el tren o no, porque a ver, tengo que ir a trabajar, entonces, claro, tenía dudas de si iba a poder salir o no. He estado mirando otras alternativas, pero lo tenía un poco complicado, la verdad. Onde houve problemas tamén coa circulación ferroviaria nas últimas horas foi entre Narón e Ortigueira. A conexión entre ambos os dous concellos interrompeuse polo roubo de cable, un furto, por certo, moi repetido na última década. A DIF contabilizou máis de 4.500 incidentes que afectan gravemente a infraestructura. E realizamos agora o noso habitual percorrido por Galicia a través das cámaras da nosa página web g24.gal. Empezamos en Verín, onde hoxe está un dos puntos de atención do Entroido. Hoxe domingo corredoiro e estréanse os cigarróns. Tamén Lalín é punto de atención hoxe coa celebración da súa popular festa do cocido. De feito, observamos algúns dos numerosos autobuses que se achegaron para gozar desta festa. Seguimos cun ollo posto no Miño, o seu paso por Ourense, pendentes da crecida do seu caudal despois das últimas chuvias. E mañá de tempo calmo e mesmo solleiro por momentos no Grove, aínda que as previsións anuncian un novo empeoramento para esta tarde. E rematamos hoxe outra vez no Cebreiro, que ofrece unha fermosa estampa de neve e de coches aparcados que se chegaron para unha xornada dominical de lecer. E cando está a punto de cumprirse o cuarto aniversario do naufraxio do Villa de Pitanxo, a fiscal sinala como responsables da morte dos 21 mariñeiros a armadora e o capitán. Entende que había condicións de traballo inseguras e un groseiro desprezo pola vida da tripulación, asegura. O capitán Padín repróchalle que non tomara medidas de precaución e que a orde de abandono chegara tarde. E da armadora Nores di que non cumpriron coas medidas de seguridade exixidas. No escrito, menciona ademais que o buque estaba sobrecargado, o que reduciu a probabilidade de supervivencia. Con este paso, a fiscal aboga por pechar a investigación e que se avance a seguinte fase, previa aínda á apertura do xuízo. Non nos sorprendeu, o que nos sorprendería pois sería o contrario, sinceramente. Ora esperamos, pois, nós sempre o dixemos, que confiamos na xustiza. A verdade ten que sair a flote, porque hai 21 persoas que esas persoas, para que descansen en paz, ten que saberse toda a verdade. Lalín está en pleno mes do cocido este domingo e o día grande. A carpa instalada no campo da feira acolle unha trintena de postos de produtos gastronómicos e de artesanía, moitos deles galegos, e o resto chegados de outras comunidades autónomas. A carpa do campo da feira é un dos lugares de visita obrigada este día grande da feira do cocido. Tenemos dos amigas que no son gallegas, entonces, bueno, qué mejor momento para probar un cocido aquí en Lalín, y ahora mismo nada, estábamos enseñándoles un poco por lo que es el producto típico gallego. No lo había probado, pero vamos, estamos que no podemos más. Sí, nós cocido non facemos, pero bueno, papapalo sí que estamos. Nos quedamos na súa casa, que ela é de Lalín, e nada, para facer un pouco de turismo. Eu nunca viñera e sí que tiña ganas de vir, porque como temos a nosa amiga de Lalín, sempre nos contaba moito. Entón este ano pois nos animamos e acabamos de chegar xusto agora e ten todo moi boa pinta, a verdad. Os chorizos, a cabeza e o lacón, é o que máis se vende. Esperan a última hora para non andar por aí car bolsas, prefieren comprar a última hora todo o mundo. Máis de 30 postos venden todos os ingredientes necesarios para facer un bo cocido, pero tamén queixos, pastéis, aceites e produtos de artesanía. Como ainda facemos matanza na nosa casa, pois temos os produtos na casa. Bueno, era un pouquiño, pois eso, artesanía, pois eso, bolsos, pendentes, un pouquiño eso. Compramos un libro. Isto é un elemento curioso que comprei que me fai moita gracia, porque é da malla. Íamos dar un paseo, xa co tempo non acompaño moito, pero bueno, hai que salir da casa igual. Paseando a ver los stands de la feria. Estou invitado e vou-me portar ben para que me inviten máis veces. Aínda queda moito tempo de cocido. Este domingo non vou comer, bueno, comer o próximo domingo. O sábado que ven tamén ten que ser un día moi bo, porque é o día das señoritas aquí no pobo.
En Ourense tamén están mergullados de pleno no Entroido. Hoxe co domingo corredoiro, especialmente en Xinzo, en Verín, pero tamén saen outras figuras recuperadas recentemente e é un día de estreas, Alberto. Primer día da estrea das pantallas e cigarróns neste domingo corredoiro en toda a provincia de Ourense. A xuntanza en Xinzo das pantallas será a carón do Museo do Entroido e cun percorrido diferente para evitar colapsos na Nacional 525. En Verín, os cigarróns agardan a saída da mesa para facer soar as súas chocas. Xa no concello de Cualedro, na Alta Limia, na Xironda, tamén día de estreo para as máscaras. Unha figura recuperada hai uns anos polos veciños deste lugar arraiano. Na capitalidade do concello, a bendición dos zarramancalleiros será tamén contra a mediodía. Xa pola tarde, na Pobra de Tribes, desfile do Folións os Labregos. Desfile que estará encabezado por os propios labregos, pero tamén contará ca compañía e ca participación de varias agrupacións da comarca, concellos de Manzaneda e Chandreixa de Queixa. Polo demais, bo Entroido para todas e todos neste domingo corredoiro. Os cigarróns son outros dos protagonistas deste domingo corredoiro en dos días grandes e especiais do Entroido de Verín. Látego en man van abrindo paso entre a mirada emocionada de veciños e de visitantes e van espallando o son das súas chocas polas rúas da vila ata chegar á Praza Maior. É a súa gran estrea, o seu primeiro día de desfile polas rúas, e un ano máis os cigarróns, os máis veteráns e os máis pequenos, cumpriron coa tradición de anunciar que agora sí o Entroido xa está aquí, polo menos na provincia de Ourense, onde, como xa saben, comezaron a vivilo hai semanas. Case ninguén anda polas rúas en disfrace e falta unha semana para os días grandes do Entroido. En Verín saíron os cigarróns e en Xinzo as pantallas, porque hoxe é domingo corredoiro. Alejandro Álvarez. Sí, xornada moi importante aquí neste Entroido de Xinzo porque é o primeiro día no que saen a desfilar as pantallas. Acompáñanos neste momento Ricardo Sieiro L, primeiro pantalla e despois concelleiro de festas deste Concello de Xinzo. Ricardo, moi bons días. Bueno, día importante hoxe aquí, non? O día máis importante do Entroido. Ao final, esta máscara que dá sentido ao Entroido de Xinzo, o que nos dá ese sentimento e esa emoción que caracteriza este Entroido. Unha máscara única que hoxe por fin sae á rúa un ano despois. Hoxe saídes a desfilar, bueno, facendo resoar esas tradicionais vexigas, non? Efectivamente. As vexigas, as campaíñas, o sonido típico da pantalla, é dicir, hoxe é un día de festa en Xinzo completa. Aquí a pantalla é todo un sentimento, non? Xa o Entroido tamén o é, pero en concreto esta máscara é moi importante para os veciños, non? Esta máscara é fundamental dentro do Entroido, como dixen antes, é única e exclusiva do Entroido de Xinzo, non hai outra igual, nin en comportamento, nin en estética, nin en forma de levala, nin de vivila. Entonces, como non sentirse orgullosos de algo que nos define como pobo e que nos dá identidade como Entroido de interese que somos. Unha tradición que vemos que vai pasando de pais a fillos, non? Porque vemos moitos cativos. Sí, o relevo xeracional xa vedes nas rúas que está garantido. É dicir, hai unha tradición que se pasa de avós a netos, de pais a fillos, que se vive desde pequeniños, que se sinte no corazón e ao final eso fai que isto nunca morra, que sempre vai a máis. Hoxe é o prólogo dos días grandes do Entroido, non? Efectivamente, e ademais temos un tempo maravilloso hoxe, día para disfrutar do que queda e do que nos vai a vir aínda. Ricardo, moitísimas grazas por atendernos, pois xa vedes este ambiente agora mesmo aquí en Xinzo de Limia. Aínda queda moita troula por diante coa música das charangas e tamén a actuación esta tarde da Orquestra París de Noia. Xa viron a festa e o sentimento do Entroido xa se sente con forza na provincia de Ourense. Na parroquia de Carguizoi e Maceda celebraron onte pola tarde un dos seus rituais máis enxebres, o fiadeiro, unha tradición recuperada que mistura música, memoria e convivencia entre a veciñanza e os felos, os protagonistas do seu Entroido. Como facían antano no serán no fiadeiro, Consuelo e Carmen agardan sentadas a que un mozo as saque bailar. Alianza foi ela, Alianza foi ela. Alianza foi ela. O fiadeiro antes era onde se ligaba, pero agora... Seguramente. Pero can, por que lle gusteu el? As mozas e os mozos quedaban para botar un baile. É xuntarse. O fiadeiro de Carguizoi volveu xuntar na aldea de Maceda a veciños e veciñas con visitantes de todas as idades e toda a xeografía galega.
cada vez ven máis. Están enchendo xa os toldos. E agora que non nos chove fora, enchen carguizois. As torres campou, maravilloso. Este tempo é unha maravilla. Vai un poquinho frío. Tamén estamos no inverno. Temos a neve ali, que carai. Vimos ese Vimianzo, o sea, hai un treito aínda, pero claro, vese que é un entruido como moito máis autóctono daqui. Cada vez que veño, ya a verdad que a sensación moi boa, de verdad, espero que non sea a última vez, espero volver máis anos e que sea o bo tempo, non como hoxe, pero bueno, é vir disfrazados tamén. É a primeira vez que vimos, a verdade é que traballamos en Pontevedra, vimos desde Vigo, o que nos encanta é como conseguiron volver a ter o Entroido nunha aldea moi pequena, que está toda outra vez chea de xente nova, que seguro que os veciños agradecen un montón volver a recuperar a festa. Hai 2-3 anos que ven masificándose e viva Carguizoi, estamos moi contentos co público, además moita xente, pero toda moi boa porque respetan a contorna. Cantigas, pandeiretas e bailes ata que o ambiente cambia coa chegada dos felos á alma deste Entroido. E no Concello da Baña, preto de Santiago, manteñen a tradición de facer as filloas na pedra. Este domingo celebran a 22ª edición da súa Festa da Filloa, con ruta ciclista, música tradicional e festa ata a noite. Na Baña, a poucos kilómetros de Santiago, levan toda a fin de semana facendo filloas. Aquí o costume é cociñalas na pedra. Teñen 35, unha parte delas do propio Concello, pero outras cedidas polos veciños que aínda conservan nas súas casas a tradición de facer así este alimento tan propio do Entroido. Hai que facelas con moita paciencia e moito cariño. Iso é o importante da filloa da Pedra da Baña. E dan tamén un pouquiño de traballo facelas, claro. Elena leva medio século facendo filloas da pedra e este ano nomearon a primeira embaixadora desta festa. E hai que controlarlle moi ben o lume á pedra. Sobre todo está na esencia do lume, porque se ten moito lume queimaches, entonces hai que baixarlle o lume. Cando empezan a non querer delas, tens que volverlle a subir o lume. Non é dicir que pos un lume fijo e falas filloas todo o día, hai que controlar o lume tamén. Os ingredientes deste manxar son simples, fariña, ovos, auga e sal. Parece máis difícil manexar a temperatura na pedra, quizáis por iso se vai perdendo a tradición. É duro facer filloas no sentido en que tes moita calor, é bastante tempo, porque, cada filloa leva sobre 3-4 minutos facela, entonces ti para facer un bolotiño de filloas, pois teste que tomar o teu tempo. E que a sartén é todo, catixola é todo moito máis rápido, non? Entonces, tes que ter paciencia. A carón do pabillón onde se celebra a festa hai postos de artesanía. Este ano, os mandís e outros obxetos conmemorativos elaboráronos nun taller de artes gráficas da Fundación Barcala de persoas con discapacidade, con usuarios no Concello da Baña e nos veciños de Negreira, Santa Comba e Ames. A festa prolóngase ata esta noite con actuacións musicais. O Porto de Vigo aposta por crear novos fogares para os cabaliños de mar. A autoridade portuaria anunciou a creación de arrecifes artificiais para fomentar o asentamento desta especie emblemática e fascinante. A iniciativa segue a liña de restauración de hábitats que xa iniciou o visor submarino instalado na Laxe, Mar Novas. Así é, trátase dun estudo piloto que ten como obxectivo multiplicar a presenza dos cabaliños de mar na costa viguesa. O Porto estuda a viabilidade técnica e ecolóxica de instalar refuxios artificiais, pero deseñados especificamente para o asentamento de cabaliños de mar na área portuaria. Está previsto crear 4 estructuras tipo arrecife no visor submarino de Alaxe e nos peiraos do Solpor en Bouzas. Estiman que a finais de ano culmine este proxecto, que será cando se analice se deu resultado e servirá de base para futuras iniciativas de restauración de hábitats. A autoridade portuaria traballa na biodiversidade, como podemos comprobar xa no visor submarino que nos permite gozar da vida baixo mar en pleno porto. En Carballo celebraron hoxe unha feira que ten como protagonistas a ciencia e as mulleres investigadoras. Colaboran co evento 9 equipos das 3 universidades galegas. O seu obxectivo é sacar a ciencia dos laboratorios e divulgar o coñecemento de xeito divertido. O Landra Ciencia de Carballo é un espazo para descubrir, experimentar e divertirse. Naceu hai 3 anos co propósito de despertar a vocación científica entre a xente nova. É poñer en valor a científicos e científicas de Carballo, sobre todo as mulleres, porque isto está marcado no Día Mundial da Nena e a Muller na Ciencia, e pois tamén fomentar un pouco as vocacións científicas, non? Principalmente que os nenos e as nenas de hoxe en día sexan os científicos e científicas do futuro.
Entre as investigadoras que participan está María Gómez, experta en bioloxía animal da Universidade de Vigo. No seu obradoiro poden coñecer de primeira man a biodiversidade do solo. O macho, mira o macho. Ves que o macho é máis pequeniño que a femia, mira. Están aí bailando un pouco. E hoxe traio aquí un obradoiro, unha serie de actividades, sobre todo pois para nenos máis pequenos, para que conozcan un pouco pois a biodiversidade do solo, porque a día de hoxe, é dicir, o solo é un recurso vivo que o vemos todos os días, pero non nos damos conta dos organismos que viven no solo, que son moi diversos. Estamos buscando insectos para ponerlos en las cajas y clasificarlos, y así aprendemos un poquito. Da Terra á realidade virtual, pódese subir nunha táboa de kitesurf e navegar ata as Illas Cíes. O que facemos é controlar con lógica a través dos mandos esta especie de stick para dar a sensación de que eres ti o que controla a vela. No Landra Ciencia participan 9 equipos de investigación das 3 universidades galegas, ademais de obradoiros de ciencias naturais ou realidade virtual, hainos de robótica ou ciberseguridade. Deixar crecer con isto, porque igual que crecemos con un móvil debaixo do brazo ou con unha tablet ou en xeral con internet, que ao final é o noso día a día, pois é importante crecer tamén xa concienciados en nivel de ciberseguridade. O Landra Ciencia convidou a xente nova de Carballo a ver o mundo cos ollos curiosos da ciencia. Ben, pois así rematamos. Quedan agora con Noelia Rodríguez e a información do tempo.